A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato, aposta pola mobilidade xuvenil como oportunidade para ampliar horizontes e gañar habilidades dentro das vías non formais da formación. E que esa mobilidade permite achegarse a outros idiomas, adquirir coñecementos de outras culturas e asumir responsabilidades. Así o expuxo a titular do Departamento Autonómico ante os máis de 200 mozos e mozas galegos e de outros países que participaron no Congreso Internacional da Xuventude que se celebrou en Compostela con motivo do Ano Internacional da Xuventude. Creemos firmemente que la movilidad es una oportunidad para ampliar horizontes, para ganar habilidades dentro de esas vías no formales de formación. Esas vías como es la adquisición de idiomas, conocimiento de otras culturas, asunción de responsabilidades, etc. No acto participaron, ademais dos galegos, 20 persoas procedentes de Italia, Arxentina, Tanzania, Brasil e Portugal. O encontro ia dirixido principalmente a informadores xuvenís, membros da Asociación Xuvenís Galegas e membros das asociacións internacionais. O obxectivo do Congreso foi o de dar a coñecer os programas, recursos e actuacións a nivel de mobilidade e con carácter internacional postas en marcha pola Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado dirixida por Ovidio Rodeiro. De feito, para afondar nesa liña e comparar co que se está a facer noutros países, o Congreso pechouse cunha mesa redonda na que participaron os representantes internacionais. El Plan Xuventud 2013 contempla 9 ejes estratégicos. Hoy vamos, la gran parte del encuentro de hoy, vamos a analizar distintos programas del eje de movilidad, del eje número 8, pero yo voy a aprovechar para hacer un resumen de todos los ejes. Dentro das iniciativas propias do Departamento da Xunta, a conselleira destacou que o Goberno galego foi o primeiro executivo autonómico en poñer en marcha un proxecto propio de mobilidade, o Programa Xuventude no Mundo, que permitiu en 2010 que ao redor de 200 mozos e mozas realizaran intercambios xuvenís con entidades de 12 países diferentes. Ademais, para este ano, contemplanse 15 intercambios máis o abeiro deste programa. Como proba do compromiso da Consellería de Traballo e Benestar ca mobilidade xuvenil, Mato lembrou que Galicia é a cuarta comunidade autónoma con maior número de proxectos aprobados no marco do Programa Europeo Xuventude en Acción. En concreto, durante 2010, a Xunta coordinou 55 iniciativas dentro deste programa europeo, nas que participaron máis de 1000 mozos e mozas. Ademais, o programa Mogal 2010-2011 permitirá este ano que uns 200 mozos e mozas realicen prácticas laborais de 12 semanas de duración en 5 países europeos, o que supón duplicar este ano as prestacións do programa Leonardo da Vinci de anos anteriores. A Xunta incrementou tamén as prazas nos campos de traballo internacionais. Todas estas actuacións inscríbense na relevancia que a Consellería de Traballo e Benestar lle outorga a mobilidade xuvenil, un compromiso que se reflicte na Estrategia Xuventude 2013, na que a mobilidade é un dos seus eixos prioritarios.